Se a resposta é non, probablemente a outra persoa tampouco lle gusta. A casa está chea de turismo. Porque vos quedachedes no medio. Bueno, para vestir es máis de mujer. Pero, por ejemplo, eu voy a entrenar e llevo un bolso. E levas un bolso. Os que estades no medio, poñedemos máis por aquí. Para a dereita, para que vos podan alguén que leva pantalóns.